Señoras y señores, muy buenas noches, bienvenidos a esta nueva y última edición de Galicia Opina de esta temporada. Les presento a las invitadas que están conmigo esta noche en nuestro plató. A mi izquierda, la diputada del Partido Popular de Galicia, doña Paula Prado. Muy buenas noches, bienvenida. Hola, buenas noches. A su lado, Ana Luisa Bouza, en representación del Bloque Nacionalista Galego. Buenas noches. Buenas noches. Y en el otro extremo de la mesa, a mi derecha, la diputada por el Partido Socialista de Galicia, María José Caride. Muy buenas noches. Buenas noches. Como siempre, como cada jueves, está con nosotros nuestro compañero de redacción, Marcos González, que nos irá contando las sugerencias, preguntas de nuestros telespectadores. ¿Qué tal, Marcos? Muy buenas noches. Hola, ¿qué tal? Buenas noches a todos. Esta semana, como era de esperar, hemos recibido bastantes preguntas sobre los últimos recortes del Gobierno central y en concreto nosotros hemos seleccionado una sobre la paga extra de los políticos, pero también hemos querido darle voz a un espectador que nos preguntaba por Nova Galicia Banco. Lo iremos viendo. Estaremos contigo en unos minutos, Marcos. Pues todos los pronósticos previstos sobre las medidas fiscales y de recorte de gasto público se han cumplido. Ayer el presidente del Gobierno, Mariano Rajoy, anunció el nuevo paquete de medidas con el cual el Gobierno pretende alcanzar un ahorro de 65.000 millones de euros en 2 años y medio. La finalidad es cumplir con los compromisos de déficit pactados con la Unión Europea y condición imprescindible del memorándum para el rescate bancario que se aprobará el próximo día 20 en la reunión del Eurogrupo. Las nuevas y contundentes medidas se pueden agrupar grosso modo en 2 grandes bloques, las que buscan un mayor nivel de austeridad y recorte del gasto público y las que pretenden recaudar nuevos ingresos. En el primer grupo los recortes son muchos y variados, pero sin lugar a dudas que los más llamativos son la eliminación de la paga extra de Navidad para los funcionarios, el recorte en el subsidio de desempleo para los nuevos preceptores o la amplia reforma de la administración local que reducirá en un 30% el número de concejales. Y en el segundo bloque están las medidas que pretenden incrementar los ingresos del Estado. La de mayor impacto en la opinión pública es evidentemente la subida del IVA del 18 al 21 y la modificación del IVA reducido que pasa del 8 al 10. El impuesto sobre el tabaco también subirá y se crea un nuevo impuesto sobre el medio ambiente. Además, hay otras medidas como la supresión de la reducción fiscal por vivienda nueva o la reducción de las subvenciones a partidos y sindicatos. Iremos desgranando una a una, o casi una a una, todas estas medidas, pero la primera ha sido la crónica de una subida anunciada y, por tanto, tampoco ha sorprendido realmente a nadie. El incremento del IVA es, sin lugar a dudas, la noticia más comentada y la que tendrá supuestamente mayor repercusión en las arcas del Estado. Nuestra compañera de redacción, Alba García, nos resume todas las medidas en materia fiscal presentadas por el Gobierno. En el polémico paquete de medidas destaca especialmente la subida del IVA. Mariano Rajoy desveló un secreto a voces y confirmó ayer en el Congreso lo que ya había anunciado el ministro de Hacienda a principios de esta semana. A pesar de su fuerte oposición inicial, el Gobierno cede a las presiones de Bruselas y se decide por esta opción, con la que pretende alcanzar un ingreso extra de 6.000 millones de euros. El tipo general del IVA aumentará 3 puntos, del 18 al 21. El tipo reducido del 8 al 10 y se mantiene el tipo superreducido en el 4% para productos de primera necesidad. El tipo reducido es el que se aplica a la mayoría de los productos alimenticios, sanitarios, al turismo o a las entradas de espectáculos culturales. Con la reforma pasarán a estar gravados con el 10%, una decisión que hará resentirse el ya maltrecho consumo de los hogares. Lo que no explicó Rajoy es si el Gobierno contempla el paso de artículos del tipo reducido al general, ahora del 21%. Para aliviar el incremento de la presión sobre los empresarios por el incremento de los impuestos indirectos, el Gobierno opta por rebajar las cotizaciones sociales en 2 puntos hasta el 2014. En fin, señorías, se trata de cumplir con lo establecido en el Programa de Estabilidad del Reino de España y, mediante una mayor imposición indirecta, reducir la brecha fiscal para favorecer la creación de empleo. Otra de las víctimas de esta reforma y de la presión europea es la deducción por compra de vivienda habitual. Después de recuperarla a principios de su mandato, el Gobierno la eliminará a partir de 2013, con el objetivo de recaudar para las arcas públicas cerca de 2.500 millones de euros. Del lado de los ingresos, el paquete incluye otras decisiones, como una nueva medida sobre el impuesto de sociedades para modificar el pago fraccionado, la subida de impuestos relacionados con el medio ambiente o de otros impuestos indirectos, como el del tabaco. Todas ellas son
son las reformas con las que el Gobierno quiere encarar el camino de la austeridad en tiempos de recesión, con la vista puesta en el cumplimiento del objetivo de déficit. Bien, pues esas son las medidas. Señora Prado, Mariano Rajoy ha reconocido que las medidas son muy dolorosas, que le ha costado decidir y tomar estas decisiones, que no le ha quedado más remedio que tomarlas y que si el gobierno anterior hubiese respetado las condiciones del déficit probablemente no estaríamos en esta tesitura. Es la comparación que hacía con el gobierno francés, que tiene un déficit de un 4%. Mariano Rajoy decía que con un 6% no hubiese subido el IVA, ¿no? Bueno, efectivamente, estamos nunha situación económica francamente crítica, estamos nun estado de emerxencia casi que social. Efectivamente, a ningún goberno lle gusta subir os impostos, a ningún goberno lle gusta reducir os salarios, sexa dos funcionarios ou de outras persoas, pero é certo que a situación así o require, o país está nunha situación casi que de ruína e ou tomamos estas decisións ou deixamos que o país vaya á ruína. No ano 2011, o goberno saínte gastou 90.000 millóns de euros máis dos que tiña previsto gastar. E claro, cando un gasta 90.000 millóns de euros máis dos que ingresa, pois lóxicamente eso xenera unha inestabilidade económica nun país que non se pode soportar. Ademais, a viñamos arrastrando de anos anteriores pois unha situación económica moi complexa e moi complicada. E certamente, se o goberno anterior tivese mantido ou controlado o déficit, pois a situación sería diferente, pero a herdanza que recibe o Partido Popular é dun déficit do 8,9%, unha situación pois moi crítica e, por tanto, efectivamente, medidas dolorosas, medidas que non lle gusta a ningún goberno tomar, pero que son necesarias para sair desta situación crítica na que nos atopamos. Señora Caride, su partido está de acuerdo y ha participado del respeto a ese pacto fiscal, ese pacto que se ha mantenido con Bruselas en cuanto a la estabilidad fiscal. De hecho, el Partido Socialista pedía un año más de carencia, ¿no?, para la aplicación del déficit, ¿no?, público. Hemos obtenido solo un año, el Partido Socialista entiendo que pedía por lo menos 2 años más, ¿no? Entendemos entonces que el Partido Socialista está de acuerdo con que hay que contener el gasto público, pero no comparte las medidas que se han presentado ayer, ¿no? ¿Qué otras medidas o qué alternativas hubiesen tomado ustedes? Bueno, creo que, en primeiro lugar, temos que recordar que o actual presidente do goberno, o señor Rajoy, chegou ao goberno en plena crisis. Chegou ao goberno prometendo a todos os cidadáns que esta situación se iba a resolver. E, polo tanto, non é que a crisis se ocasionara mentras ele estaba gobernando. Esta crisis estaba enriba da mesa, afirmaba que coñecía perfectamente a situación de España e sabía como facerlle fronte. E o que observamos día a día é que o que comprometeu, porque o comprometeu unha campaña que nunca tocaría algunhas cuestións que vemos que cada día se van tocando, como é o tema da sanidade, e como hoxe observamos que, por exemplo, o incremento do IVE, porque este incremento do IVE se une a outros incrementos impositivos do IRPF en concreto, que xa se fixo pois uns meses antes. Por lo tanto, estamos observando como todas aquelas promesas electorais as levou o vento, quedaron absolutamente en nada, pero sí é certo que a situación económica era unha situación crítica e que, polo tanto, xa se enfrentaba a esa situación crítica. En Europa, me preguntabas, nós sempre defendemos que hai que cumplir coa estabilidade orzamentaria, pero, dende logo, hai que cumplir de xeito que non imposibilite as posibilidades de crecemento que ten a nosa economía. Porque temos que ser conscientes dunha realidade, as familias o entenden perfectamente ben. Se non hai ingresos, se non hai actividade, non é posible pagar as débedas. Por lo tanto, precisamos que a economía medre, que se xere actividade, que crezcamos para poder pagar o que debemos. Por lo tanto, non podemos concentrarnos solamente nunha das pezas, que é en que cuadren os números, porque se solamente estamos preocupados en que cuadren os números, como incrementar ingresos, como disminuir gastos, facendo sempre a recaer o peso sobre o máis fácil, as rentas do traballo, aqueles que peor o están pasando hoxe, as rentas medias e as rentas baixas. O que estaremos contribuindo é a xenerar máis depresión económica. É dicir, eu creo que hoxe os cidadáns de Galicia e de España en particular observamos como onte vivíamos nunha situación de recesión económica e hoxe vivimos na depresión, porque este goberno non foi quen de arrimar nin aportar ningunha idea que diga
imos salir desta situación porque, ademais das medidas de asuste, hai outras postas en riba da mesa para reactivar a economía. Diso non sabemos nada. E claro que hai outro xeito de facer o asuste, porque o asuste está a recaer sempre sobre os mesmos. Aquí non sabemos nada dun imposto das grandes fortunas, por exemplo, que noutros países europeos existe e que recarga un volumen moi importante de recursos. Non queremos saber nada, parece que este goberno non quere saber nada de loitar contra a fraude fiscal. E máis, incluso o ministro de Facenda di que hai que subir o IVA porque hai xente que non paga. Haberá que perseguir o fraude, non facer unha amnistía para aqueles que levan moitos anos defraudando e agora con un pírrico 10% poden quedar limpio os seus cartos en B, o diñeiro negro, os cartos do narcotráfico ou do que sexa. Ninguén lle vai a preguntar como conseguiron esos recursos. Por lo tanto, existe unha doble vara de medir que creemos que perxudica a aqueles que hoxe o están pasando peor. Iso é gravísimo. Señora Bouza, su opinión, por favor. Sí, bueno, nos xa de entrada estamos en contra da Lei de Estabilidade Orzamentaria. Nos pensamos que o principal obxectivo dos gobernos non pode ser controlar o déficit, sino garantir unha vida digna para a súa cidadanía, aínda que haxa quen debe darse para iso. Pero incluso desde a perspectiva... Lo que pasa es que ahora tampouco podemos endeudarnos, aínda desde a perspectiva do control do déficit como prioritario, nos tamén dixemos moitas veces que a austeridade non podía ser a única solución, que había que traballar nos ingresos. Incluso desde a perspectiva de traballar nos ingresos, nos entendemos que a fórmula que adopta o Partido Popular para aumentar os ingresos é absolutamente inxusta. Está tratando de maneira diferente a xente que está facendo cargar o peso da crise na xente que menos diñeiro ten, está facendo, ademais, que unha carga impositiva no IBE sin tocar as grandes fortunas, sin tocar o fraude fiscal, o que está facendo é detraer o consumo e, por tanto, vai a provocar menos actividade económica e, por tanto, máis retraso en sair da crise e, ademais, imos sair da crise en peores condicións, en peor situación das familias. Nos entendemos que hai que abordar de verdade unha reforma fiscal, pero hai que fundamentalmente facer que paguen máis os que máis teñen e, por tanto, traballar con unha imposición máis xusta na que se faga tamén recaudar das grandes fortunas e das empresas como a SICAP, que permiten que as grandes fortunas non aporten o que lles corresponde en esta situación de crise. De todas maneras, supongo que el Bloque Nacionalista Galego estará de acuerdo con ese nuevo impuesto sobre el medio ambiente, ¿o no? Bueno, nos entendemos que o imposto sobre o medio ambiente non pode ser un aval para que contamine quen poda pagalo. E nos entendemos que por aí, por donde está indo esta imposición ao medio ambiente. Nos entendemos que a imposición, o tratamento das agresións ao medio ambiente non poden ser só a través de unha imposición de uns impostos, sino que teñen que ser a través de castigos graves, e entendemos que non se está abordando esa cuestión. Bien, y con respecto a las cotizaciones a la Seguridad Social, a la rebaja, ¿están ustedes de acuerdo? Bueno, nos entendemos que eso é pan para hoxe e fame para mañán. Entendemos que é unha devaluación encuberta da moneda e que esa non é a solución. Nos entendemos que hai un espazo claro a donde se debe atacar, que é as empresas que sí están obtendo beneficios e que non están contribuindo de maneira equilibrada a resolver a crise. Bueno, si les parece, saben que todas las semanas salimos a la calle, esta vez porque es una semana quizás particular, estamos todavía reaccionando ante los anuncios realizados ayer, hemos salido a la calle a testar la opinión de los ciudadanos y, por supuesto, hemos preguntado por las medidas más populares o impopulares de las anunciadas por el Gobierno. Estos son los testimonios que hemos recogido. Esta semana hemos querido salir a conocer la opinión de la gente sobre la subida del IVA, que pasa del 18 al 21%. Pues moi mal, porque eu creo que cos sueldos que temos que nos suban o IVA máis que nos suban todo, o sea, que nos suban todo tipo de impuestos, que non nos suban os salarios a par do que nos suban os impuestos, creo que non é para nada xusto. Que algo habrá que facer, se non damos salido desta habrá que subir o IVA, subir os medicamentos e todo o que é o que está pasando. Non sei, pero creo que é unha burrada, pero bueno, ellos sabrán o que hacen. Lo veo normal, porque si no, no vamos a salir de la crisis que tenemos, que nos metió Zapatero los 5 millones. Hay que bajar el zapatillo ese de los 5 millones.
Los ciudadanos consideran que antes de tomar la determinación de subir el IVA podrían hacerse recortes en otros sectores. Hai moitas medidas máis factibles, digamos, reducir os políticos e por cosas polo estilo, pero... Es probable que se pudieran tomar otras alternativas. Hombre, Rebajar los sueldos a los funcionarios, digo a los ministros a los altos cargos, eso sí, en vez de subir el IVA. Y en vez de tener tanto coche para moverse para todos los sitios, menos coche, menos gastos. Pero eso no lo miran en algunos sitios. Aquí, por ejemplo, Feijóo lo hizo. El tema de la suspensión de la paga de Navidad para los funcionarios tampoco termina de gustar a los ciudadanos gallegos. No sé. Lo que no me gusta es que quiten la paga esa. Que no me gusta, ¿por qué la vamos a quitar? Claro que no. Porque la tenemos paga y ganada. Una barbaridad. Empezar a recortar por arriba y no por abajo. Están recortando para abajo seguido. Y ese es un gran problema. Los funcionarios ya están bastante fastidiados, ya llevan tiempo con las pagas congeladas y bueno, lo que hay es que ponerlos a funcionar, aquellos que no funcionan, pero los hay muy eficientes. Muy mal, porque después los funcionarios vamos nosotros, los pensionistas. La gran mayoría de los ciudadanos encuestados parecen no estar conformes con las nuevas medidas. Hay un cierto sentimiento como casi de resignación, ¿no? Es decir, da la impresión de que la población primero no está muy sorprendida con las medidas, que se lo esperaba, ¿no? Sobre todo la subida del IVA, y que lo ve como un mal irremediable, ¿no? Señora Prado. Sí, bueno, decían aí algunhas persoas que, bueno, que non están de acordo cas medidas. Eu podría decir o mismo porque a todos nos afectan e todos nos imos ver afectados e, lóxicamente, como ciudadana, pois a min tampouco me gustan as medidas que se tiveron que adoptar. Pero sí é certo que tamén pode haber certa resignación porque cando en novembro houbo eleccións e o Partido Popular tivo un respaldo tan mayoritario nas urnas, non era porque lle gustara máis ou menos o Partido Popular, sino porque era a única alternativa que veían que era capaz de xestionar esta crise, porque durante anos, bueno, pois se viu que efectivamente estábamos nunha situación de crise e que ninguén tomaba medidas para salir dela. Por tanto, sabían que o Partido Popular ia entrar no goberno para tomar medidas, que posiblemente foran dolorosas, pero a xente o que quere que se tomen medidas xa para poder sair canto antes desta crise. E se non se tomaron antes, pois hai que tomalas agora. A mí me sorprende os dous grupos políticos, o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, non? Porque critican absolutamente todas as medidas, pero non nos din que o que farían eles. E o que está claro é que algo había que facer. E o que está claro é que o Partido Socialista, en maio de 2010, que xa hubo un antes e un despois de maio de 2010, tomou medidas tamén moi duras. Tamén subiu o IVA, tamén lle recortaron, rebaixaron os soldos funcionarios, conxelaron as pensións, en calquera caso, é dicir, son medidas que en aquel momento tamén se tomaron porque a situación xa empezaba a ser moi mala. E agora non é que sexa moi mala, é que agora é peor. Decía a diputada do Bloque Nacionalista Galego que eles están en contra da Lei de Estabilidade Presupuestaria. Claro, é que eles, a filosofía é, se ingresamos 10, gastamos 15. Non importa, hai que endebedarse. Pero é que o problema que temos agora precisamente ven de endebedarnos e de gastar máis do que tiñamos. E se continuamos en esa liña que propón o Bloque Nacionalista Galego, o país non é que vaya a ruína, é que desaparece. Entón, claro, con ese tipo de filosofía imos moi mal. E o que se trata é, efectivamente, de ter un marco de estabilidade presupuestaria, de gastar o que temos, de non gastar máis do que temos, esa é a liña que hai que seguir. E por outra banda, decía a señora Caride que o señor Rajoy, cando entrou no goberno, decía que coñecía moi ben a situación e que sabía cales eran as medidas. Claro, eso decía, porque en ningún caso o señor Rajoy pensou que o Partido Socialista estivera a mentir tanto. As comunidades autónomas, moitas gobernadas polo Partido Popular, como Galicia. Eu non a interrumpín, señora Caride, se me permite. O Partido Socialista no ano 2011 gastou 90.000 millóns de euros máis do que tiña previsto, pero é que solo o Ministerio de Fomento, o señor Pepe Blanco, que viña aquí todos os fines de semana a decir que facía un aeroporto, que facía unha autovía ou que facía unha autoestrada, o señor Pepe Blanco deixou no seu ministerio 40.000 millóns de euros sin pagar. Claro, eso o Partido Popular non o sabía, é dicir, o Partido Popular decía, coñecemos a situación porque, lóxicamente, un cidadano ten que creer no que lle din os seus dirixentes. E mire, o Partido Popular está para dicir a verdade, para mentir xa estaban outros, e a verdade é dura.
é a dura realidade a que estamos vivindo agora, pero os cidadáns teñen que saber cal é a realidade. E o Partido Popular, cando entra no goberno, sabía que había un déficit do 7%, que era o que lle decía o Partido Socialista, pero que nos atopamos con un 8,9%. Por tanto, claro, sobre esas mentiras, lóxicamente non se pode tomar decisións de outro tipo que non sexan as que estamos tomando. Senón, por suposto, que o Partido Popular tiña outras medidas económicas para aplicar diferentes a estas para unha situación na que o Partido Socialista decía que estábamos. Señora Bouza. A verdade é dura, pero hai que decila durante a campaña electoral, non despois de ter maioría absoluta. A verdade é dura, pero hai que decir que non hai solo esta posibilidade. Nos levamos anos dicindo que hai outra forma de sair da crise. A verdade é dura, pero o Partido Popular se presentou hai 6 meses ás eleccións dicindo que non iba a subir os impostos, que non iba a rebaixar os salarios, que eles sabían como sair da crise, que sabían o que tiñan que facer en Europa. Esa é a verdade que nos engañaron. Esa é a verdade, que o Partido Popular nos engañou. A verdade é que teñen maioría absoluta no Parlamento galego, teñen maioría absoluta no Parlamento español e iso dalle responsabilidade absoluta sobre as decisións políticas que toman e o impacto que estas decisións teñen na vida da xente. Xa basta de buscar excusas, non? A verdade é que se nós, para manter os servizos públicos, precisamos 15, teremos que buscar a forma de ingresar 15 e non resignarnos a que non podemos, non somos quen, non somos capaces, non temos o valor, porque eso sí que sería valor, de enfrentarnos cos que máis teñen e decirlles que teñen que contribuir máis para conseguir os 15 que necesitamos para manter os servizos públicos. Ese é o verdadeiro valor. Que valor é machacar os funcionarios? Que valor é machacar os pensionistas? Que valor é aplaudirlle a un presidente do goberno cando nun parlamento dice... Estou falando eu, señora Prado. Que valor é aplaudirlle a un presidente do goberno coa sorriso de orella a orella cando está machacando o estado do benestar que os nosos pais traballaron para conseguir? Para decirlle aos nosos fillos que non teñen máis que esperar que a miseria. Que valor é ese do Partido Popular? Hai que decirlle a verdade a xente, e a verdade é que o Partido Popular está utilizando a crise como excusa para poñer en marcha un programa neocon, un programa que nin os neocon americanos se atreven a poñer en marcha, de desmantelamento absoluto do estado do benestar, de desmantelamento absoluto dos servizos públicos, sin ningún tipo de consideración ao programa que presentaron há 6 meses, as promesas e as campañas que fixeron cando estaban na oposición. A min pareceme de verdadeira desfachatez, que aínda por riba nos veñan a decir aos demais que non estamos dando alternativas, cando lle estamos dicindo hai 60.000 millóns de euros de fraude fiscal, vayan a polos defraudadores, non os amnistíen, estánse poñendo do lado dos defraudadores e estánlle facendo pagar a crise aos que pagamos. Señora Bouza, dejamos la intervención para la señora Caride. Adelante, por favor. Bueno, eu creo que a señora Prado evidencia que o Partido Popular en Galicia está moi preocupado por Pepe Blanco, dado que o cita nesta mesma discusión, pero eu lle recordo a señora Prado que o desfase do déficit do Goberno de España, que é do Goberno de España e, polo tanto, de todas as institucións que compoñen o Goberno de España, se centrou especialmente nas comunidades autónomas, como ben sabe, casi todas elas gobernadas polo Partido Popular. E lle poño como exemplo a Valencia ou Murcia, por si quere saber de onde sae ese desfase do déficit do Goberno de España, do país, do Reino de España. Pero, ademais, lle recordo tamén que cando falamos do endebedamento, claro, hai que ser algo prudente, non? Porque, dende logo, cumplindo coa estabilidade orzamentaria, os socialistas entendemos que a política económica debe ser contracíclica. É dicir, que se estamos nunha fase de expansión do ciclo económico, podemos, digamos, aforrar e conseguir recursos, ter superávit para compensar aquelas fases do ciclo económico onde existe crisis e, polo tanto, o sector público debe actuar dinamizando a economía. Iso dentro dos márgenes que establece a estabilidade orzamentaria o que temos que facer. Pero, por certo, que o Goberno da Xunta de Galicia intenta facelo. Non sabemos para qué, pero intenta facelo. Cando vostede fala con tanto ímpetu, dicindo que cuidado co endebedamento, eu lle recordo que cando o señor Feijóo chegou á Xunta de Galicia había 3.900 millóns de euros de endebedamento de Galicia. E hoxe hai 7.600 millóns de euros. Se incrementou un 88% máis. Iso sí, ninguén sabe para qué. Por certo, señora Prado, sabe vostede que se está construindo un hospital en Vigo
digo que non se está pagando un euro por el, verdad? Que imos pagar os galegos e as galegas, iso sí, con un sobrecoste que multiplica por 4 o coste da obra durante 20 anos. Pero, bueno, todas esas cousas forman parte do debate económico que, indudablemente, habitualmente decimos, e hoxe estamos aquí para falar sobre todo das medidas anunciadas onte. Me parece que, concentrando nas elas, eu diría que entendo que do debate de onte, a min o máis ilustrativo me parece o recorte anunciado polo Goberno de España vinculado ás prestacións por desemprego. Iso me parece tremendamente duro. Señora Caridad, un segundito. Le pediría, por favor, que esa parte del comentario la guardemos porque vamos a explicar concretamente en qué consisten esas... Si me permites, para rematar, por favor, pero hablamos luego del empleo. O Partido Popular está poñendo en riba da mesa é unha ideoloxía absolutamente liberal. Unha ideoloxía donde cada cal que se arregle, que arranxe a súa vida. O Goberno non está para axudar a quen máis o precisa, máis ben ao contrario. O Goberno está para facer as cousas máis sinxelas, buscando como recaudar máis, obviamente co IVA se recauda moito, como recaudar máis, e reducindo en aquelas partidas de gasto que son máis fáciles. O subsidio de desemprego facilísimo, en vez de pagar os 60, pagamos os 50, obviamente se reduce. As pagas dos funcionarios, por certo, en Portugal, o Tribunal Constitucional portugués acaba de decir que foi inconstitucional a baixada dos salarios, a reducción da paga de Nadal dos funcionarios portugueses fai un ano e lle teñen que devolver os cartos aos funcionarios. Pero en ese tema concreto da paga dos funcionarios, eu creo que xa está ben de demonizar os funcionarios, o traballo dos funcionarios. E aparte de demonizalo, de habelos chamado ao longo de todo este período dende vagos, a que non querían traballar, a que, bueno, unha chea de cousas de que facían mal o seu traballo, etcétera, etcétera, creo que a reducción de salario que se está facendo nos funcionarios queda aproximadamente un 7%, é durísima, porque a paga de Nadal fundamentalmente vai ao consumo. E iso significa unha paralización da actividade económica. Por certo, un consumo de produtos que xeralmente son producidos na nosa terra. É dicir, os produtos do Nadal, dende os produtos alimenticios que todos levamos a nosa casa para facer as cenas, as comidas cos amigos e a familia, etcétera, etcétera, son os que fundamentalmente compoñen a cesta na que nos gastamos a paga do Nadal. E, polo tanto, van a supoñer unha reducción da actividade económica brutal, que se vai a traducir en máis desemprego. Polo tanto, destas medidas o que temos é que, intentando solventar a conta, para que a conta dé, vamos a deixar polo camiño moitos máis desempregados, iso sí, sin ningunha expectativa de futuro. Bueno, les propongo que vayamos a la primera pregunta del espectador. Marcos, por favor, adelante. Pues el primer correo de esta noche nos lo envía Carlos Sabucedo desde Orense. Quiere saber por qué Rajoy puede imponernos a todos sus recortes, la subida del IVA, la revisión de las pensiones o la paga extra de los funcionarios, y sin embargo se limita a proponerles a los diputados que se solidaricen con los funcionarios y renuncien a su paga extra de Navidad. ¿Qué pasa? ¿Que los políticos están protegidos de alguna forma contra este tipo de imposiciones? Señora Prado, ¿quiere contestar usted? Bueno, é que nós non temos paga extraordinaria no Parlamento de Galicia. Entonces, nós creo que xa ao principio da legislatura, no segundo ano, no Parlamento de Galicia reducimos xa os soldos os diputados e diputadas da Cámara. Bueno, pois xe hai que renunciar... Entiendo que en el caso del Congreso de los Diputados y del Senado sí que existe, ¿no? Entonces, ¿por qué la ha pedido el presidente del Gobierno? Eu descoñezo, creo que non a teñen tampouco, pero dende logo que nós non temos paga extra. Creo que no Congreso e no Senado tampouco, pero bueno, non me atrevo a decirlo porque ahora mesmo non o sei seguro. Lo recomendó el propio presidente del Gobierno, yo le escuché además personalmente decir que recomendaba que los senadores y los diputados lo hicieran, ¿no? Bueno, nós dende logo que no Parlamento de Galicia xa non a temos, no seu día xa rebaixamos os soldos entre un 10 e un 15% en función un pouco, bueno, pois das retribucións que tiña cada un, porque hai algúns voceiros ou de grupo, etcétera, que teñen un salario máis alto, os membros da mesa tamén. Nese sentido, eu estou de acordo en que, efectivamente, todos estamos nun momento de emerxencia nacional na que todos temos unha responsabilidade en salir da crise e todos temos que aportar a nosa parte, dende os políticos ata os que están na empresa privada. Lóxicamente, a crise empezou sendo máis dura coas empresas privadas e con todas as persoas que quedaron en situación de desemprego. Por suposto, agora chega a administración pública
xa no 2010 se lle rebaixou o soldo aos funcionarios, agora se lle quita a paga extraordinaria, pero bueno, é unha situación, xa digo, de emerxencia nacional, e se antes houve moita xente que na empresa privada quedou xa non só con unha reducción de salario ou sin unha paga extra, e que quedou sin posto de traballo, agora chega a administración pública os recortes, e bueno, pois eu digo, é unha situación de responsabilidade e de necesidade. Eu non sei se o Partido Popular está facendo unha política de neocon ou política liberal. O que sí sei é que non sei cal é a ideoloxía do Partido Socialista, porque de socialista nos últimos anos demostrou que era ben pouca, e a ideoloxía do Bloque Nacionalista Galego todos a sabemos, é unha ideoloxía marxista dominada pola UPG nos últimos tempos, e lóxicamente cal é a ideoloxía marxista? Pois a ideoloxía marxista é todos somos iguais, o que ten moito que o reparta entre os que ten nada, o meu é meu, o teu o imos a compartir, e así, pois, lóxicamente, tampouco se funciona, porque, lóxicamente, se hai xente que arrisca un patrimonio para montar unha empresa e eso lle produce unha serie de beneficios, lóxicamente terá que pagar por eses beneficios, como lle corresponde, de xeito progresivo, como hai impostos como o IRPF para que sean progresivos, o imposto de patrimonio, que xa é un imposto elevado para eses ingresos elevados, pero claro, dende logo que a filosofía comunista do bloque eu, evidentemente, non a comparto. O que sí digo é que todas estas medidas que está tomando o Partido Popular non son para desmantelar o estado de benestar, son para manter o estado de benestar, para manter a sanidade pública que todos temos, porque hoxe todo o mundo pode ir a un hospital e ser atendido. Estamos facendo en Galicia hospitais, estamos facendo centros de saúde. Eu sinto moito que a señora Caride lle doa moito que estamos facendo un hospital en Vigo, pero é certo, se están facendo hospitais. En Galicia, no ano 2009, cando empezou a gobernar o Partido Popular, se tomaron medidas tamén moi duras e tamén foron moi criticadas polo Bloque Nacionalista Galego e polo Partido Socialista, pero hoxe Galicia é unha das comunidades autónomas mellor situada en cuestión de endeudamento de España. E por qué? Porque fixemos os deberes a tempo, e porque se fixeron mellor as cousas. Decía a señora Caride que temos un nivel de débeda moi alto. Mire, nos en Galicia, vostede sabe, que aprobamos a primeira lei de estabilidade presupuestaria de toda España. Foi a comunidade autónoma que o fixo primeiro. Por tanto, nós non gastamos máis do que ingresamos. Eso é falso, señora Prado. Non, eso é verdade, porque a lei non o permite, señora Caride. A lei non o permite. Pero entón, canto foi o déficit de Galicia o ano pasado? Non lle interrumpí. Un 2,36%. Señora Caride, eu non lle interrumpí. Este ano xa leva consumido... Espere un momento, por favor. Señora Caride, deje que acabe e le doy la palabra. Pero que tamén vostede dixo cousas aquí que eran mentira, eu non a interrumpín. Sí, terá vostede o seu turno. Falaban vostedes de que en Portugal se declarou inconstitucional. Eu non sei se a Constitución española é a mesma que rixe en Portugal. Dende logo que o Partido Popular fará as cousas ben, e se considera que se pode facer unha modificación da lei, fará conforme a Constitución. E se despois hai un tribunal de justiza, como o Tribunal Constitucional, que decreta que é inconstitucional, bueno, pois que o decreto tribunal. Pero, en calquera caso, non se pode comparar a Constitución española ca Constitución portuguesa, porque entendo que son constitucións completamente diferentes. Unha última cuestión. Falaban vostedes de reactivar a economía e os postos de traballo. O problema máis grave que temos agora en España é o problema de desemprego. E unha das medidas que se tomou onte, das que falou onte o presidente do goberno, foi a rebaixa das cotizacións sociais en 2 puntos, que eu creo que eso vai favorecer a creación de emprego. E eso, para min, é unha boa medida, e espero que eso reactive un pouco a creación de emprego e, por tanto, a economía. Brevemente, señora Caride, por favor. Creo que non se pode decir unha falsedade. Galicia ingresa menos do que gasta. Por iso temos déficit, señora Prado. É que non sabe que Galicia ten déficit. E por iso nos endebedade. Vostede sabe que a débeda de Galicia se incrementou un 88% desde que goberna este goberno. De 3.900 a 7.600 millóns de euros. A parte das concesións público-privadas que non computan no déficit, na débeda, como vostede sabe, pero quedan a deber para pagar durante 20 anos. Pero, non, señora Prado, lle reto aquí a que documente vostede que Galicia non ten déficit. Documente vostede que Galicia non ten déficit. É un insulto de inteligencia dos cidadáns galegos. Somos a segunda comunidade de España menos con déficit máis baixo. É verdade ou non? Diga vostede. Diga vostede se iso é verdade ou non. Non, pois mira, creo que non, porque acaban de salir os datos do primeiro trimestre do ano 2012 e Galicia é unha das comunidades que máis déficit tivo no primeiro trimestre do ano 2012, o 0,56%. Temos para todo o ano o 1,5%. No primeiro trimestre levamos o 0,56%.
56. Hoxe hai unha reunión do Consello de Política Fiscal e Financiera onde seguro que falan disto. E como sabe, o déficit autorizado é 1,5%, polo tanto, claro que son máis gastos que ingresos. Claro que son máis gastos que ingresos. Eu entendo que a veces os términos económicos son un pouco complexos, pero o déficit ten a definición que ten. Non é opinable en termos políticos, é a definición que ten. Pero en calquera caso, home, que me diga vostede que este goberno está apostando polo emprego, claro que o emprego é o maior problema que ten a economía española, un emprego que coas medidas anunciadas onte desafortunadamente vai a ir a peor, porque retraer o consumo, retraer en 600 millóns de euros o investimento público en todos os ministerios, o que fai é profundizar na depresión, na recesión económica e, polo tanto, xerar máis desemprego. Iso sí, eses desempregados que ten a desfachatez do presidente do goberno de chamarlle vagos, porque non queren atopar un posto de traballo. E, polo tanto, hai que diseñar un incentivo, di él, para que atopen traballo. O problema do mercado de traballo en España non é que a xente non quera traballar, non é que a xente lle ofrezan un montón de postos de traballo e diga, ai, non me apetece porque por estas condicións e por este salario non quero. Non, ese non é o problema que ten a economía española. O problema da economía española é que non hai emprego. E a xente, os mozos que queren traballar, os pais de familia que teñen 55 anos e queren traballar, non atopan onde facelo. E este goberno, a única expectativa que lle dá a esa xente é dicirlle, donde antes cobrabas unha prestación por desemprego, ahora xa reducimos. Donde antes se te quedabas sin prestación por desemprego, tiñas 426 euros, ahora chos quitamos. Esa é a expectativa de futuro do Partido Popular. Señora Garide, le propongo, señora Bouza, que veamos el resumen del siguiente bloque de medidas y le cedo inmediatamente la palabra, porque las medidas fiscales, aunque son las que afectan de manera más directa a todos los ciudadanos, las que tocan a la administración conforman ese segundo gran bloque o segundo apartado en los recortes, las más llamativas, una de las que ya hemos hablado, la supresión de la paga extra de Navidad, pero también está la reducción en un 30% de los concejales. Ampliamos la información con la crónica de Marcos González. Las reformas fiscales son probablemente las que tocan más de cerca a la mayoría de la población, pero desde luego no son las únicas. La administración pública también se ha llevado su buena ración de recorte, centrada principalmente en los funcionarios y en los ayuntamientos. Así, el gobierno ha decidido vaciar de competencias los ayuntamientos más pequeños, reforzando el papel de las diputaciones provinciales. Delimitarán las competencias de cada administración, se solucionará el problema de las competencias impropias para que los ayuntamientos no puedan prestar servicios para los que no cuentan con la financiación necesaria y se refuerza el papel de las diputaciones provinciales con el fin de centralizar la prestación de servicios. Además, se regularán los sueldos de los alcaldes, se reducirá el número de concejales, se limitarán las empresas municipales y se aumentará el control estatal de las cuentas públicas locales. La Ley de Presupuestos de cada año fijará los baremos de la retribución de alcaldes y concejales en función de las características del municipio. Al mismo tiempo, se reducirá alrededor de un 30% el número de concejales por tramos de población. Además, se va a mejorar el control de las cuentas públicas en el ámbito local con el fortalecimiento de la imparcialidad del interventor municipal y funcionarios con habilitación de carácter nacional. Todo esto en lo que respecta a los ayuntamientos, pero además en todos los niveles de la administración los funcionarios deberán afrontar aún más recortes. Se reducirán los días de libre disposición, los famosos moscosos, se rebajarán los liberados sindicales y se equiparará la incapacidad temporal de los funcionarios a la del resto de los trabajadores. Además, este año los funcionarios no cobrarán su paga extra de Navidad. En este año 2012 se suspenderá el abono de la segunda paga extraordinaria. Esta medida se aplicará a los altos cargos de la Administración central, autonómica y local, y solicito que ese esfuerzo sea también compartido por quienes ostentamos el cargo de diputados y senadores. Eso sí, todos los funcionarios, excepto los altos cargos, serán compensados por este sacrificio en 2015 con una aportación a su fondo de pensiones. Además, y ya para terminar, los ministerios afrontarán un nuevo recorte de 600 millones y los sindicatos y partidos políticos verán reducidas sus subvenciones en un 20%. Bueno, señora Bouza, le pediría por favor que nos centráramos en las partes que no hemos comentado, es decir, en el recorte de 20% a las subvenciones a los partidos políticos y sindicatos, a la reducción del número de liberados sindicales, a esa amplia reforma de la administración local, que en Galicia puede afectar a una gran mayoría de los concellos, 199 creo, de los 315, que tienen menos de 5.000 habitantes y que podrían quedar vacíos de contenido, ¿no?
Bueno, nos, a respecto da administración local e como se debe reorganizar, que entendemos que hai espazo para mellorar a organización da administración local, temos dende hai moitos anos posto en riba da mesa unha proposta, e é que nos entendemos que as diputacións provinciais son un ente superado polas comunidades autónomas, que o Estado das autonomías debería avanzar cara a supresión dos entes provinciais, que ademais non son elexidos directamente, e, por tanto, en este momento, máis que nunca, é o momento de abordar a eliminación das diputacións provinciais. Polo tanto, entendemos que a solución que propón Mariano Rajoy, o Partido Popular, de reforzamento das entidades das diputacións provinciais, que non son escollidas directamente pola cidadanía en contra das competencias dos concellos, é un aspecto recentralizador, antidemocrático e que non vai a ter efectos económicos, pero que sí vai a desfavorecer aos concellos máis pequenos e, por tanto, estamos totalmente en contra. Entendemos que os recortes das condicións laborais dos funcionarios, o recorte da paga extra, por exemplo, efectivamente non vai a supoñer máis que un novo avance de recorte da posibilidade de consumir. Quero decir que, ademais de supoñer un momento para os comercios de recuperarse das perdas de todo un ano de crise, supón tamén un momento para as familias de tapar buratos, sobre todo despois do inicio de curso, que sempre supón un gasto esencial. Moitas veces esas débedas se poden compensar coa paga extra e estamos a falar de reducir a paga extra de salarios que non son salarios altos. Creo que hai que lembrar que o salario medio dos funcionarios é inferior ao salario medio da empresa privada e, por tanto, estamos a falar de salarios baixos. Nos creemos que cando se fala de que teñen que colaborar máis os que máis teñen, hai que falar de gravar máis os beneficios das empresas que teñen beneficios. Teñen beneficios, deben colaborar máis. Nos entendemos que non hai excusa para abordar esa reforma. E estamos abertos a calquera organización da administración que non supoña perda de competencias para Galiza, que non supoña perda de poder de decisión para Galiza e que non supoña unha recentralización desde o noso punto de vista antidemocrático, porque creo que temos que facer compatible a viabilidade económica coa democracia e que non se pode poñer en unha balanza e decir que como non é funcional económicamente hai que cargarse as institucións democráticas das que nos estamos dotando. El conselleiro de Administraciones Públicas, el conselleiro Alfonso Rueda, advirtió ayer que la Xunta va a intentar adaptar o que espera que haya un margen de maniobra en la aplicación concreta de esta reforma administrativa local. Eso, ¿qué va a querer decir? ¿Qué quiere decir con ese margen de adaptación? ¿Que no se van a suprimir de un plumazo esos 199 concellos? Es decir, que van a seguir conservando su soberanía, digamos, local? Bueno, eu entendo das palabras do conselleiro que se trata de falar ca FEGAM, de que esas medidas pois sexan un pouco consensuadas ca Federación Galega de Municipios e Provincias, de xeito que, bueno, pois que sea unha modificación, unha reorganización consensuada cos concellos, pero entendo que a reforma que se está plantexando da administración local non é necesaria, sino imprescindible, porque moitos concellos estaban asumindo competencias, o que denominamos en dereito administrativo, competencias impropias, é dicir, competencias que non lle corresponden, pero, bueno, pois que co paso do tempo, en este boom de administracións que hubo, pois chegaba un momento que non le corresponden e que tampouco tienen financiación para ellas, exactamente, pero sobre todo, ¿no? Que pasa? Que vimos dun momento do boom da burbulla inmobiliaria na que os concellos tiñan uns ingresos extras derivados da licencia de urbanísticas que agora non teñen, en ese momento pois non veían o túnel no que se estaban metendo, estaban prestando servizos que non lle correspondían, e creo que agora é o momento de reorganizar toda esa situación. E o papel das diputacións aí é fundamental porque os concellos pequenos que van a ter que deixar de prestar eses servizos, o que non podemos é facelo da noite a mañán, e que os veciños e veciñas se queden ao millor, bueno, e sobre todo en Galicia, que temos moito ámbito rural, concellos moi airados, e que non podemos tampouco obrigar a xente a facer desplazamentos ao millor moi longos para determinados servizos, e aí está o reforzo do papel das diputacións, o reforzo dos papel das diputacións de cara
a asistir a eses concellos pequenos na prestación de servizos que os cidadáns necesitan e precisan, e por iso creemos que é importantísimo. Tamén se fala de suprimir as mancomunidades. Bueno, pois é un pouco nesa reorganización da administración. Lóxicamente hai moitos entes intermedios que é natural que desaparezan nun momento non que non hai ingresos para solventarlos. Por tanto, a min pareceme moi ben que se resolva o tema das competencias, que se faga de xeito ordenado, tendo en conta pois a FEGAM, que é un instrumento importantísimo onde están representados todos os concellos de Galicia, e que se faga do xeito que menos perxudique a Galicia e os galegos, porque ao final non queremos que se vexan perxudicados, que sempre pasa o mesmo, aos veciños e veciñas do rural e das zonas máis ailladas. Señora Caride, ¿el Partido Socialista apoya esta parte del paquete de medidas en la reforma administrativa local? Bueno, eu creo que nos queda moita letra pequena por conocer, non? Polo tanto, temos que ser extremadamente prudentes, porque cando se fala de eliminar as competencias impropias dos concellos, é dicir, aquela que non teñen financiación, ninguén nos está dicindo que non as vai asumir. Claro, o que non debería pasar é que, por exemplo, os concellos deixen de prestar os servicios sociais que hoxe atenden, por exemplo, a moitas necesidades sociais que están presentes a carón da porta dos concellos, e que non exista ninguén que atenda esas necesidades. O que sabemos a día de hoxe é que as competencias impropias non poden ser proporcionadas polos concellos. E non sabemos quen as vai a proporcionar, polo tanto, debería existir financiación para esas competencias e garantir que esas prestacións se siguen prestando. Polo tanto, eu creo que extremadamente prudentes para ver cal é a letra pequena que esconde ese anuncio. Dende logo, nós si creemos que hai que hacer unha reforma en profundidade da administración, pero eu diría non solamente da administración local, sino de toda a administración, é dicir, o que non debe ocurrir, e máis cando lle estamos pedindo un sobreesforzo aos cidadáns, dicíndolle que esta crisis todos temos que arrimar o ombro, pois creo que o primeiro que ten que arrimar o ombro é a administración pública. E, polo tanto, non debería ocurrir, porque hoxe a presencia dos ministerios nos distintos territorios, por exemplo, xa é menor, existen as comunidades autónomas, e, polo tanto, determinadas competencias e servicios públicos debe prestaros unha única administración, un gasto, unha administración, e non varias administracións que estén proveendo máis ou menos o mismo servicio e incluso financiando de xeito distinto eses servicios. Por tanto, creo que esa é a primeira cousa que temos que pensar. E nós estamos preocupados, porque no Parlamento de Galicia acabamos de aprobar a Lei da Área Metropolitana de Vigo, que o que xenera, por exemplo, é unha nova administración, non solamente que se suprima ningunha, é que aparece unha nova administración, porque siguen existindo os concellos, sigue existindo a Diputación con competencias, sigue existindo a Xunta de Galicia, e máis hai unha nova administración que é a Área Metropolitana. Creemos que ese, dende logo, non é o camiño. Pero, ademais deso, estamos preocupados por algunha outra cousa, non? É dicir, que significa suprimir o 30% dos concelleiros dos concellos? Os concelleiros da maior parte dos concellos, a señora Paula Prado, que é concelleira no Concello de Santiago, sabe perfectamente, non teñen remuneración. Moitos concelleiros non teñen ningún tipo de remuneración. Por tanto, exactamente que significa eso de decir que se elimina a representación política dos concellos? Eu non acabo de entender moi ben cal é a finalidade. Si me parece moi acertada, e recoñezo o acerto do Partido Popular, neste caso do Goberno, na limitación do soldo dos alcaldes en función de características obxectivas do propio Concello, porque eu lembro perfectamente, por exemplo, un alcalde do Partido Socialista, neste caso no Concello da Guarda, que por un problema, supoño, de ámbito municipal, os concelleiros votaron que quedara sin soldo e salario, e, polo tanto, era un alcalde que tiña dedicación exclusiva e non teña ningunha atribución. Eu creo que esos casos non se deberían producir, e, polo tanto, que se establezan parámetros obxectivos que limiten os soldos ou que establezan un marxen de maniobra, un baremo para os soldos de concelleiros, deliberados, por suposto deliberados, porque moitos dos outros non teñen ninguna remuneración, como decía, e dos alcaldes me parece moi ben. Sin embargo, creo que temos que ter moito cuidado co mecanismo que se está establecendo e anunciando para eliminar competencias aos concellos, que darllas ás diputacións. Nós creemos que iso é un erro grandísimo. En el caso de menos de 5.000 habitantes. Sí, pero en ese caso. Creemos que é un erro grandísimo, porque precisamente as diputacións
a día de hoxe non están sendo exemplo nin de transparencia, nin de rigor na asignación de recursos, nin de, dende logo, un manexo eficaz e eficiente dos recursos públicos, salvo honrosas excepcións. E creo que, en particular en Galicia, pois hoxe existe nos medios de comunicación pois unha diputación, en particular a de Ourense, que xa non soamente está en Galicia, sino que é exemplo, desafortunadamente, de todas as tertulias a nivel nacional, por un exemplo de mala xestión, de utilización partidista dos recursos públicos, bueno, pois do famoso edificio que con 2 portas tiña 40 porteiros. Bueno, creo que iso non é, polo tanto, a forma obxectiva na que deben ir encamiñadas pois ese buscar a eficacia e eficiencia na aplicación dos recursos públicos. E aí, unha vez que as comunidades autónomas existen e teñen desenvolta as súas competencias, creo que teñen que existir outros mecanismos para poder prestar servicios conxuntos e incentivar a prestación de servicios conxuntos sin que sexa que unha institución arcaica e obsoleta se ocupe das competencias dos concellos de menos de 5.000 habitantes. Bien, como era de esperar, evidentemente ha habido un sinnúmero de reacciones de los dirigentes políticos desde ayer en el propio Congreso de los Diputados a hoy. Vamos a escuchar, si les parece, algunos, hemos elegido algunas de estas declaraciones. Les escuchamos. Podemos seguir como hasta ahora. Recortes sin ton ni son, rectificaciones, cambios, improvisaciones. O podemos sentarnos en el tiempo que tenemos, que no es mucho, pero que tenemos, y hacer un verdadero plan que aborde nuestros problemas de austeridad, que tiene usted razón, hay que hacerla, pero que lo haga de forma socialmente justa. No es cierto que a usted no le quede otro remedio. Es cierto que usted ha elegido. Usted ha decidido, por ejemplo, subir impuestos y ha decidido subir el IVA, pero lo ha decidido usted. Hombre, es verdad que se lo han recomendado, pero incluso dentro de lo que le han recomendado también ha elegido, porque dentro de esas recomendaciones, por ejemplo, también hay una recomendación en relación con un plan especial de empleo juvenil que usted no ha citado. La subida del IVA es el sablazo que el mal gobernante le pega a todos sus compatriotas que ya están muy castigados por la crisis. ¿Le suenan esas palabras, señor Rajoy? Son suyas. Son frases literales suyas que dijo en este Parlamento. Ha traspasado usted demasiadas líneas rojas en estos 7 meses de gobierno y de gestión. Estamos, en consecuencia, tomando decisións para non arruinar a un país. E esas decisións son dolorosas, son difíciles, e poñen en xogo, sin ninguna dúbida, cuestións moi importantes, pero que creo que neste momento é hora de arrimar o hombro. Hay una que es tremendamente importante, que es estar con el gobierno para cuantas reformas haya que hacer en cantidad y en calidad, y cuantas más se hagan, más a favor del gobierno estaremos. Antes de que termine julio, habrá una movilización general en España, en la semana del día 21. Y después de julio, que no piensen que las vacaciones van a acabar con la capacidad de respuesta. Volveremos. Bueno, esas eran algunas de las declaraciones que hemos recogido, retomando la última, que es el llamamiento de los sindicatos a salir a la calle. No se descarta la convocatoria de una huelga general para el otoño. Por el momento, ahora, la próxima semana, ya hay convocadas movilizaciones. Señora Prado, ¿cuál es su opinión de este llamamiento? ¿Cree usted que es el momento de llamar a una huelga general? Y de seguido, pues también las otras declaraciones de los otros dirigentes políticos. Bueno, la verdad, a mí non me sorprende ver ao señor Toso nesas condicións, sorprendeme velo de camiseta, levamos moitos anos vendo de traxe corbata e reloxos caros, e agora, bueno, pois... Estaba en la manifestación de los mineros asturianos, ¿no? Sí, lembro que... El señor Cayo Lara tamén estaba de camiseta. De camiseta, sí, ahora recuperan as camisetas, as chaquetas de pana, pero atado agora, pois, nestes últimos anos de goberno socialista, pois estuveron mudos, absolutamente mudos, e cando en maio de 2010 houve unhas reformas tamén moi duras para a cidadanía, pois eu non escoitei absolutamente nada, nin eses chamamentos tan duros e tan chamativos
para unha revolta social que creo que non é o que máis favorece o país neste momento. Si, ao mellor, cando empezou a crise, o que tiñan que ter feito era un chamamento a que se tomaran medidas xa, medidas inminentes, que non se tomaron e agora estamos onde estamos. E das imaxes que acabamos de ver, bueno, sorpréndeme ver ao señor Rubalcaba falando de recortes sin ton ni son, falando de rectificacións e de improvisacións, como se el non formase parte do goberno anterior que nos levou a esta situación. É realmente sorprendente a desfachatez e a frialdad que fala o señor Rubalcaba. É increíble, parece que é un político que acaba de nacer e que, bueno, pois acaba de chegar aí e que nunca tivo responsabilidades de goberno, que nunca adoptou ningunha decisión de recorte, vamos, é realmente sorprendente a frialdade e a cara dura que ten ese señor. Eu creo que estamos nun momento no que todos os cidadáns queren medidas de axuste, queren salir desta crise xa, e a xente non é tan tonta como parece ou como se quere facer ver, é dicir, que a xente é tonta e a xente non se entera, non. Só hai que estar na rúa, falar con uns e con outros, escoitar a cidadanía. E a cidadanía quere que se tomen medidas xa, por moi duras que sexan, porque saben que tomando medidas sairemos moito antes desta crise. E nós o que facemos é recoller ese sentir da cidadanía. E a nós tamén nos doe e nos costa moito traballo adoptar estas medidas, porque para un gobernante é moito máis fácil destinar cartos a facer carreteras e a facer aeroportos e a facer máis hospitais e máis centros de saúde e máis escolas que tomar estas decisións negativas. Por suposto que é moito máis gratificante outro, pero a nós tocounos bailar ca máis fea. Señora Bouza, brevemente, por favor. Bueno, xa se veía onte na cara dos membros do goberno como lles doían as medidas. Ese sorriso de orella a orella, esos aplausos enfervorecidos ante as medidas de recorte, notábaselle como realmente lles doía. A señora Prado ten unha memoria selectiva. Zapatero fixose unha folga xeral por moitísimo menos do que vostedes están impoñendo. Fora de programa, a 6 meses de ter maioría absoluta e despois de engañarnos a todos dicíndonos que sabían como salir da crise. Eu creo que o que está claro é que quizás non haxa unha agora sí, agora non, o que había claramente era unha xenda oculta. Eu sí que creo que o Partido Popular sabía o que iba a poñer, o seu programa de dereita pura e dura, da dereita máis dura que tuvo a posibilidade de gobernar España dentro do franquismo. Eso é o que está enriba da mesa, a xenda oculta do Partido Popular, a realidade ideolóxica do Partido Popular, que son capaces de utilizar as administracións como unha ponte, como unha fórmula para recadar dos traballadores para enriquecer aos que xa máis teñen. Eso é a realidade do que está pasando, que paguen a crise os que máis teñen e ademais que o fagan convencidos de que non hai outra alternativa, de que o único que poden facer é sacrificarse. A xente non é tonta e tampouco é masoquista e a xente debe sair á rúa e debe protestar e debe decirlle ao goberno do Partido Popular que non os votaron para isto. Non os votaron para isto, señora Paula Prado. Os votaron para que... Non os votaron para iso, os traballadores o están dicindo. Vostedes non dixeron o que iban a facer. No seu programa non estaban estas medidas. Engañaron a xente. Engañaron a xente. A xente non lles deu a maioría para que fixeran isto. E, por tanto, como lóxica consecuencia, a xente vaise mobilizar. E vailles decir que esta non é a forma de sair da crise. Brevemente, por favor, señora Caride, que tenemos todavía unha pregunta de los espectadores. Recoñezo que na rúa debo escoitar a persoas distintas das que atopa a señora Paula Prado, porque eu non escoito a ningún pensionista pedir que teña que pagar polos medicamentos, non escoito a ningún funcionario solicitar que lle retiren a paga do Nadal, non escoito a ningunha persoa decir que lle suban o imposto do valor añadido, logo de incrementar o IRPF. Eu, dende logo, non escoito a ningunha persoa, nin moza nin vella, que diga que o subsidio de desempleo ten que disminuirse para que a xente teña máis incentivos a buscar un traballo, cando o seu problema, como decía, é de escasece de traballo. Por lo tanto, eu sí que creo que entendo perfectamente porque, en particular, a señora Prado, pero o Partido Popular está sorprendido, por exemplo, coas declaracións de onte de Rubalcaba, porque eu creo que onte o señor Rubalcaba ofertou ao goberno de España a posibilidade de achegar un acordo para ver que medidas se podían adoptar en España para que
as medidas para poder sair desta crisis fosen socialmente máis xustas. E claro, eu entendo que estén sorprendidos, porque iso é algo radicalmente distinto o que fixo o Partido Popular cando estaba na oposición, non? O Partido Popular pois sacaba a Esperanza Aguirre a calle en contra da subida do IVA, dinamitaba calquera iniciativa que pusera en riba da mesa o goberno anterior, e polo tanto esa man tendida para intentar entre todos buscar onde é que asustar e como hai que asustar para que os repartos esa máis xusto non paguen sempre os mesmos, entendo que non están acostumbrados e polo tanto o descartan, non o teñen en conta. Piden apoio ás medidas do goberno, pero realmente non queren ningún acompañamento nesas medidas, non queren que ninguén lles aporte nada. E cando se fala de improvisación, home, eu creo que levamos escoitado a ministros que pola mañán din unha cousa e pola noite algún membro do seu equipo ten que sair a desmentilos. Pero onte mesmo se anunciou que se retiraba a desgravación por compra de vivenda, que se acababa de poñer fai 6 meses. Bueno, vostede o mellor a iso lle chama solvencia e credibilidade. Dende logo eu lle chamo improvisación e me parece que é recortes sin ton nin son. Pero o máis importante de todo é que estes recortes están facendo que esta recesión económica se converta en unha depresión, non somente económica, sino de todos os cidadáns. E a mí me parece especialmente grave. Hai que saber o que opina a xente de verdade. Eses representantes sindicais que acaban de falar, fai un intre, non están representando somente a si mesmos. Vayan con camiseta ou vayan con camisa, non se representan somente a si mesmos. E tamén hai que escoitalo, señora Prado, porque eu creo que non é boa nova, dende logo eu non a desexo, que a rúa se quente. Non é boa nova para ninguén, pero creo que é responsabilidade política de todos poder chegar a uns acordos, a lo menos de mínimos, para que esa situación non se convirta en algo que ningún de nós queremos, porque dende logo eu non desexo que España sexa como as rúas de Grecia, eso non o desexo, baixo ningún concepto, goberne quen goberne. E creo que non se pode querer gobernar a calquera costa. E por calquera medio. E creo que hai que facer un chamamento á responsabilidade especialmente neste momento. Hai outra forma de facer as cousas. Escoiten tamén a quen ten outras ideas. Bien, se nos acaba realmente el tiempo, pero me gustaría que brevemente, por favor, respondieran a la última pregunta de los espectadores. Adelante, Marcos. Vamos pues con la segunda pregunta de la noche, pero antes, como siempre, permítame recordarles a nuestros espectadores que pueden enviar sus propias preguntas al correo electrónico galiciaopina@populartv.net. Y dicho esto, vamos con el correo de Marisa Pérez, una espectadora que se ha leído el comunicado de Nova Galicia Banco, en el que piden perdón y hacen propósito de enmienda, pero la verdad es que no se lo cree mucho, no le parece que sirva para nada salir pidiendo perdón, y le propone a los directivos de Nova Galicia Banco que si de verdad desean enmendarse, devuelvan de una vez el dinero de las preferentes. ¿Ustedes qué piensan? Señora Bouza, ¿qué le parece a usted el perdón que solicitan los directivos de Nova Galicia Banco por el caso de las preferentes, por el caso de las indemnizaciones, por algunas prácticas abusivas? Pois eu coincido coa ouvinte, que se realmente queren que a xente perdone esas malas prácticas, o que teñen que facer é devolverlle o diñeiro aos afectados da fraude. Eu creo que hai xente que foi claramente engañada, creo que non hai dúbidas sobre iso, xente que reclama os seus cartos, e eu creo que isto non é unha cuestión moral, só é unha cuestión económica, e o que teñen que facer é facerse responsables e asumir a responsabilidade que asumiron cando se fixeron cargo da entidade e devolverlle os afectados os seus cartos. Señora Caribe, su opinión? Sí, bueno, eu creo que os sextos, pois, home, ninguén lle di que non hai que facer sextos, pero eu creo que, en particular, este perdón, como di o refrán, chega tarde, mal e arrastras, diría eu. Tarde porque levamos moito tempo sabendo que esta situación ten absolutamente indignada a boa parte da cidadanía, non somente os afectados por as preferentes, sino a todos aqueles que observamos como perdemos as caixas, como se volatilizaron, como ninguén dá ninguna explicación, e iso sí, os seis directivos marcharon cos bolsillos cheos de cartos. Polo tanto, o perdón tiña que chegar moito antes. E, ademais, creo que no momento no que se acaba de decir que os afectados polo fraude das preferentes teñen hoxe, pois probablemente menos visos de solución do seu problema do que tiñan onte, pois tamén diría que chegan pois mal e arrastras, pero en calquera cousa, en calquera caso, os sextos están ben,
pero se estos non chegan. Claro, esta solución hai que resolvela. As indemnizacións percibidas de xeito absolutamente inmoral teñen que devolverse xa. E teñen que exixirse establecer os cauces oportunos para que se devolvan materialmente, pero que ademais os afectados polo fraude, porque falamos de persoas estafadas polo fraude das preferentes, claro que hai que solventalo. E ademais hai que explicar á cidadanía galega que pasou durante este proceso. Por eso os socialistas defendemos a constitución da Comisión de Investigación, porque entendemos que ademais das responsabilidades penais, que xa teñen o seu camiño, están as responsabilidades sociais e políticas que hai que resolver no Parlamento de Galicia. No Congreso dos Diputados van a ir 24 banqueiros a declarar, no Parlamento de Galicia por agora ningún. Señora Prado. Sí, ben, eu, en primeiro lugar, decir que me parece un acto de humildade que lles honra aos directivos da Nova Galicia Banco, pois ter recoñecido pois que se equivocou nesta decisión tanto Caixa Galicia como Caixa Nova. Estes directivos entraron a posteriori, non foron os que tomaron as decisións, pero recoñecen o erro. Dito isto, tamén quero dicir que, efectivamente, que eso non lle resolve o problema ás familias que quedaron sin eses cartos e, por tanto, haberá que buscar unha solución para que esas familias que foron enganadas, evidentemente non todas foron enganadas, hai xente que invertiu pensando que era un produto financiero atractivo, posto que daba un porcentaxe de beneficios importante, pero é certo que hai moita xente que foi engañada e eu aí digo que hai que tomar unha decisión que lle resolva ese problema ás familias e que recuperen os cartos que teñen invertidos, que en moitos casos son os aforros de toda a vida. Efectivamente, os directivos das caixas levaron moitos cartos ata que entrou o Partido Popular no goberno, onde unha das primeiras decisións que se tomou foi impedir que os directivos cobrasen esas indemnizacións para aqueles casos onde recibiran cartos públicos para a súa recapitalización. No Parlamento de Galicia tamén haberá, así o anunciou o presidente Feijóo, unha comisión de investigación para ver que pasou efectivamente cas caixas. Veremos por ali pasar a directivos das caixas, pero cando chegue o momento, cando se produza a situación que estamos esperando todos, unha vez que se produza esa situación, pois haberá unha comisión de investigación no Parlamento, porque todos queremos saber que o que pasou con nosas caixas, queremos saber quen ten responsabilidade neses casos, quen fixo mal a súa xestión, e se alguén a fixo mal, pois ten que pagar por ela sí ou sí, porque está claro que se un directivo dunha caixa ou dun banco, neste caso das caixas, teñen unhas indemnizacións millonarias cando se van dela, porque iso vai en función da responsabilidade que teñen como directivos das caixas, pois esa mesma responsabilidade se ten que traducir en negativo cando a súa xestión non é que sexa mala, sino pésima en moitos casos. Muy bien, pues no tenemos más tiempo, hemos sobrepasado largamente nuestra hora de debate. Señora Caride, muchas gracias por su participación. Le deseo un buen verano, aunque sé que todavía tienen ustedes un pleno, entiendo, ahora en el mes de julio, donde probablemente se abra finalmente esa comisión. Señora Bouza, muchas gracias. Señora Paula Prado, muchas gracias. Y a todos ustedes, pues me despido durante esta temporada. Les espero otra vez y espero que estén con nosotros las diputadas en el mes de septiembre. Hasta entonces, pasen una muy feliz noche y hasta pronto.